Pois seguimos, entón, eu tiña preparada unha entradilla para esta charla moi boa que era Dende Zas para o mundo, Pablo Hani, pero parece ser que teño que falar algo máis del. Entón, bueno, Pablo un diseñador de soportes digitais que traballa dende Brooklyn para Automatic, que se non o sabedes, pois é a matriz de, entre outras cousas, WordPress, Tumblr, etcétera, etcétera, etcétera. Durante a súa carreira traballou para empresas de todo tipo, dende xigantes tecnolóxicos a pequenas startups, aplicando os seus coñecementos no desenvolvemento de apps, wearables, comercio electrónico e moitas outras variedades de produtos e experiencias. Recoñecido internacionalmente con diferentes premios e galardóns, dando charlas por aí por o mundo adiante, dedica parte do seu tempo á docencia tamén na Parsons de New School ou na School of Visual Arts, ademais de aportar o seu talento ao mundo open source. Nada, a verdad que unha honra e un privilexio ter a Pablo aquí hoxe como o resto de invitados, que xa vos deixo con el, así que nada, un aplausiño para Pablo Hani. Bueno, pois xa acabei, porque a miña presentación era a miña intro e xa fixeron, entón xa non teño nada que presentar. Con el permiso de todo o mundo, eu vou dar a charla en galego. Nunca presentei o meu traballo en Galicia e teño que facelo na miña lingua nativa. Espero que se poida entender e senón despois cos viños falamos do traballo. Tamén en xeral é moi visual, entón non é tanto o que digo que non interesa para nada, senón máis ben compartirvos a miña experiencia e traballo. Falando de accesibilidade, isto é casi tan alto como a min, entón non se me vai ver moito, pero vamos, eu vou facendo aquí. Primeiro, gracias ao DAC por invitarme, é unha honra estar no foro galego de deseño. Co vosso permiso tamén vou quitar a mascarilla. Para min é unha oportunidade esta para tamén conectar co deseño galego. Levo moito tempo fora, un pouco falarei deso rapidamente. Esta é unha oportunidade para conectar con vos. Así que, por favor, conectade conmigo, que estarei encantado de poder empezar unha nova relación ca comunidade galega de deseño. E tamén, como dixeron, eu traballo en Automatic e nós traballamos completamente remoto. Estou contratando xente, entón, como emigrante varias veces, son moi sensible a darlle oportunidades a xente de aquí para que siga traballando na terra, pero que teña oportunidades de traballar para mercados internacionais. Así que tamén, se queredes traballar en Automatic. A xente coñéceme por Pablo Hani, non o vou explicar aquí, despois falamos con Licor Café desto. Eu son de Zas, como dixeron, da Costa da Morte, pero criei-me en Suiza, e quizáis en Suiza desenvolvín esa sensibilidade inconsciente, obviamente, polo deseño. Sabemos que Suiza ten unha presencia moi forte no deseño, e estar sempre rodeado diso. Pasei moito tempo en Barcelona tamén, especialmente nesta compañía que se chama W, que é unha axencia que no seu momento foi moi punteira, tanto en España como en Europa. Unha axencia digital, eu traballaba para Mau, para Camper, entre outros. Pero levo case 9 anos en Nova York. Entón, xa entendedes que levo moito tempo fora de Galicia. En Nova York contratoume a RGA e ali fui un director creativo durante bastantes anos, deseñando e axudando os equipos a deseñar experiencias interactivas. Traballei principalmente para Nike, aquí dice Nike, pero en Estados Unidos dice Nike, por exemplo, en proxectos como experiencias físicas, en tenda. Non quero entrar moito en detalle, simplemente un pouco de contexto do meu traballo. Como vedes, ten un valor estético, se vos gusta, claro, pero tamén ten unha complexidade
a nivel funcional. Ou, por exemplo, aplicacións como a aplicación de golf. Tamén traballei para Fossil, como dixeron, facendo wearables, experiencias conectadas con reloxo digital. De feito, fixemos a primeira versión e todavía ainda hai reloxos por aí que os vexo e a xente usa. Gústame tamén traballar en proxectos que teñen unha vida longa, non? Cousas graciosas que facíamos e tal. Tamén se aplicaba ese traballo que fixemos para Fossil, aplicábase para todas as outras marcas de reloxos para as que facía produtos, non? Por exemplo, o mesmo sistema está aplicado para Skagen. Tamén traballei para Volvo en experiencias virtuais. É curioso que todas as charlas empezan a conectarse, e veremos por qué, pero falouse de experiencias inmersivas. Traballei para Volvo facendo esta experiencia de Volvo Reality que, en fin, agora quizá non é tan moderno, pero fai bastantes anos era unha cousa bastante nova. Presentábamos o coche novo de maneira virtual antes de que saíra ao mercado. Despois foime a dirixir ao equipo digital a unha axencia que se chama Red Antler en Brooklyn, que se dedica basicamente a lanzar startups desde cero. Entón, Zero to One, que se di en crear marcas, experiencias digitais desas ideas, non? Startups. Aquí son algunhas, simplemente pasando por partes dese traballo. Este é a Uppercase, que foi exitosa, era como un Airbnb de locales comerciais. Acabase de vender por unha cantidad que non se pode. Este é Zillow, que non sei se hai aquí en España, pero en Estados Unidos é como idealista. Ben, pero aí faltábame algo, non? Faltábame un pouco varias cousas. Por unha parte, sentíame un pouco sentía certa inquietude persoal coa ética do traballo que estaba facendo, non? E despois tiña unha inquietude personal tamén de aprender a traballar remoto, moito antes da pandemia, sobre todo sendo migrante, non? Para que eu pudese estar en varios lugares sen depender tanto dun lugar físico. Apareceu Automatic. Naquel entonces o Head of Design era John Maeda, que é unha referencia histórica do deseño digital, e despois, pouco despois foise e tuven que encher os seus zapatos dirixindo o equipo de deseño con unha compañeira, que somos aproximadamente 70 diseñadores en todo o mundo, con moitos idiomas, zonas horarias, etc. Entón, volvese un pouco complicado, pero pareceume un proxecto diferente, e sobre todo por estar no lado bo da tecnoloxía, veremos un pouco por qué. Automatic somos xa casi 1.800 persoas en 90 países e 114 linguas. Non somos unha superpotencia tecnolóxica como pode ser Google, en principio, porque estamos no lado bo da tecnoloxía, e o lado bo da tecnoloxía non dá moita pasta, non? Pero somos bastante grandes e estamos crecendo moito. En sí é como un lapiceiro de colores de moitísimos produtos. Entre eles, díxeronse WordPress, Tumblr, non? Que algún de vos seguramente tivo un Tumblr en algún momento. Moitísimos máis. Estamos tamén adquirindo produtos ou desenvolvendo produtos dende dentro. Entón, ese lapiceiro convirtese cada vez máis complexo. Pero un dos produtos, unha das plataformas as que máis contribuímos, de feito Automatic naciu do proxecto WordPress,
Matt, o fundador de Automattic, foi o primeiro desarrollador, o coder de WordPress. E contribuímos de maneira moi continua ao proxecto. WordPress é un proxecto de código aberto, e o que fai Automattic é, digamos, usar o código aberto para desenvolver proxectos comerciais tamén basados na plataforma de código aberto, pero tamén contribuindo a ese proxecto aberto. Isto tamén foi cando empecé, fai case 3 anos, 2 anos e medio, 3 anos, estábamos por o 36% da web. Agora mesmo o WordPress é usado por o 41% da web. Iso é un número inmenso, non? E fai o noso traballo moito máis complexo porque hai que pensar literalmente en todo o mundo, non? Billóns e billóns de xente que o usa ou consume, non? Consume as webs. En fin, eu veño a un pouco falar do meu traballo, da miña experiencia, do que eu falo un pouco de artesanía digital, nese sentido de poder revalorizar tamén un pouco a práctica do deseño digital, non? Pensamos no píxel como unha maneira fría de deseñar, sin embargo, eu quero reivindicar a artesanía digital como algo máis manual, como algo que ten unha práctica humana como pode ter a arquitectura, o deseño de produto, o deseño gráfico, a tipografía. O sea, ten un valor e un amor que se lle pon tamén ao deseño digital. E quero compartir un pouco eso convosco. He entendido que o deseño digital ten que escalar, ten que sistematizarse, non? Ten que crearse, digamos, a escala grande, non? Pero que é o que lle gusta ás máquinas. As máquinas gustan as cousas predecibles, que se poden medir, repetibles, etc. Non lle gusta todo o contrario, non? E creo que hai esa tensión. En sí, artesanía digital é un oxímoro en sí mesmo, porque son palabras que traballan en tensión, que son de mundos diferentes, pero quero as traer máis xuntas. No nome desa máquina e desa velocidade, desa eficiencia, desa escalabilidade, fixéronse moitos erros. Entón, hai que de novo, pensar nesa práctica humana envolta no deseño da tecnoloxía. Esas mans, non? Un pouco referíanse nas ponencias de antes como as mans son importantes en manipular e facer diseño, non? Que agora pensase diseño de maneira distante, sobre todo no píxel, non? E creo que temos que volver a acercarnos ao píxel e pensar moito máis o que facemos. E nese contexto quero vos compartir uns conceptos, unhas ideas polas que vou rápido, para que Verónica non me diga nada, que lle como tempo. Entón, como entendo o deseño? Un pouco, Loren, que falábamos antes, o deseño digital debería ser para todos, e todas, e todes, ou como queirades expresalo. Esa é unha labor bastante difícil, o sea, non é nada fácil, non? Pero realmente temos que pensar en todos, e todas e todes. Como dixen antes, contribuímos moito a WordPress, non? O 42% de Internet. Hai que pensar en todo o mundo. Temos como un proxecto de código aberto, todo o mundo pode estar envolto no proxecto. Vós mesmos, aínda que non seades usuarios, contribuidores de WordPress, podedes entrar no repositorio e pasar feedback do que vos pensades que está pasando, non? Entón, todo eso xenera unha cantidade de permutacións e de feedback loops e todo que é inmenso, non? Pero é tamén moito máis rico, é moito máis reflexivo, é moito casi humano e social, non? Pénsase no ben común e non en sistemas pechados, non? En sistemas que
que son decididos por xente moi particular, polo xeral privilexiada, en certo sentido. Unha das innovacións máis grandes nos últimos anos que fixemos en Automatic, que contribuímos a WordPress, é dicir, non fixemos nada comercial con el, foi Gutenberg, que volvemos á conexión coa ponencia. Gutenberg, basicamente, é digamos, é como un Lego, como un xogo de Lego. E digamos que ven a cambiar un pouco a experiencia de creación de webs, para que se faga dunha maneira moito máis amigable e moito máis directamente manipulable. É dicir, o que eu vexo e o que cambio é o que vai a sair da web. E non hai... Este douvos unha visión dun editor dunha páxina web ou dun contido web. Isto é a versión que evolucionamos con Gutenberg. Esta é a miña abuela preciosa, por certo, 92 anos, e está no Foro Galego de Deseño. Tamén Gutenberg tamén encolle outras, o que falaba dos bloques, que Gutenberg basicamente funciona con bloques que se usan, engaden, manipulan, etc. E tamén se poden servir como conxuntos de bloques, que é o que chamamos patterns, para facilitar esa creación moito máis rápida. Agora podes facer unha páxina web con simplemente un pattern e modificalo ao teu gusto, que veremos despois un vídeo. Antes o editor de WordPress era así, entón é moito menos intuitivo porque tes que introducir inputs que non reflexan o que realmente vai a sair na páxina web. Entón, ese é o cambio que se quere facer para ser un editor moito máis moderno. Aí dediquei moito tempo nos últimos 2 anos. Eu intento guiar o equipo de diseño, pero aínda diseño bastante, coas mans, de novo, e coa cabeza, menos do que me gustaría, pero intento. Fixen bastante traballo a este nivel para evolucionar ese editor, que sexa un editor moito máis amigable e moderno. Preciosa outra vez. Este era o editor nese proceso de evolución, incluso chegamos aquí, que xa foi un paso moi avanzado no editor de WordPress, pero incluso daqui xa foi evolucionando. Entón, o que falaba antes das permutacións, do feedback loop, de diseñar para todos, de ter en conta todas as voces no proceso de diseño, pois vaise avanzando. Parte do traballo, que é casi como de artesano. Diseñamos iconos, diseñei un montón de iconos, de pasar de un lado ao outro. Menos ruido visual, máis centrado no teu contido e non no editor en sí. En fin, iso é Gutenberg, que non só se converteu no estándar de WordPress, senón que pretende convertirse no estándar da web, porque en sí estes bloques son extensibles, pódense integrar noutras plataformas, son moi ricos. Non quero meterme así en temas moi técnicos, pero digamos que este é un viaxe no que estamos en Automatic, no proxecto de WordPress, moi interesante para min. Eu entendo o deseño tamén en xerundio. Que quere dicir isto? Quere dicir que cando vemos un póster gráfico, o clásico póster, a relación que sucede entre o usuario, lector e o que ve, co póster sucede no tempo presente, sucede agora. Eu disfruto os elementos do póster, se me informan ben ou mal, se me gustan, miro os colores, a tipografía, o contido, etc. Pero sucede no tempo presente. No deseño digital, como seguramente xa saberedes, pero quero insistir, sucede en diferentes tempos verbais. Hai que saber de onde ven o usuario, hai que saber que se lle ofrece agora, hai que indicarlle a onde vai, e pensar nese bucle moito máis, de maneira moito máis integral. Aquí vemos, por exemplo,
como podemos engadir ese mesmo póster con un pattern, como explicaba antes, que é un conxunto de bloques no editor, entón hai que indicarlle que, non? Hai que validar que engadiches algo, hai que señalar que obxecto estás movendo, é dicir, é unha complexidade moito maior, pero me parece que é igual de fermosa, non? Para min, porque nesa complexidade hai unha artesanía tamén. Aquí vemos como se transforma o póster, e, bueno, vemos tamén algunhas das funcionalidades novas do editor, non? Que estamos implementando, como, por exemplo, o duotone, que podemos cambiar a calidade dunha imaxe no editor mesmo, non tens que ir a Photoshop ou a outro editor de deseño para facer iso, non? Pois todo isto, cada detalle é un non? E despois falaremos un pouco máis diso. Vale. O deseño digital debería ser atemporal, tamén como outras prácticas do deseño, non? Atemporal no sentido de que ten que ter unha permanencia histórica. É moi habitual pensar que o software se pode... Non, hoxe hai moitísimos recursos e podese deseñar e desenvolver software moi rapidamente, non? Nós pensamos en Automatic que bo software, plataformas responsables e que pensan no ben común, polo menos lévanos 10 anos, non? Cousa que é un período temporal moi incómodo para moitas empresas, non? Por temas financeiros, por presión do mercado, etc. Pero, en realidade, para non cometer certos erros que se están cometendo en certas plataformas, gústanos pensar nese termo longo, vale? Ás veces penso palabras en inglés e non me sae en galego, así que... Non sei se coñeces Print Magazine. Print Magazine é unha revista americana moi antiga, non sei, tiñan números a principios do século XX, é bastante antigua, entón estaba quedándose un pouco atrás. Sen embargo, teñen autores e contido super rico e super fresco, pero da maneira en que o estaban, digamos, expulsando, sobre todo na web, estaban un pouco estancados. Neste caso estaban en Wix, na plataforma Wix, que é outro, digamos, un creador de webs tamén. Entón, contactáronos para ver que podíamos facer e como podíamos trasladalo a WordPress, non? Esta é a revista, que tanto física como digitalmente é moi coñecida polos diseñadores americanos. Entón, fomos ao puro básico. Os elementos básicos da revista é ese logo que prácticamente cambiou unha vez, me parece, pero de entón non cambiou moito máis. As 5 letras creou un layout e unha estructura do site que resultou en algo desto. Acabámosla de lanzar, de feito, entón é unha cousa que apareceu fai unhas semanas. Intentábamos xogar con eso, coa idea do print e dos layers, non, que están encima das páxinas, que están encima das outras, non, con ese logo que, digamos que ese era un pouco o concepto tamén, aparte do layout, non? Entón, que quería decir con isto? Atemporal, que contidos e páxinas ou contidos digitais, digamos, merecen tamén o mellor deseño posible e merecen un deseño que poida durar no tempo, non? E non estar redeseñando continuamente. Entón, a idea era facer iso unha plataforma adaptable, como é en WordPress, unha plataforma adaptable, pero tamén un sistema que poida crecer e que se centre realmente no que é importante da revista, que é o contido. E tamén para que se adapte a novas realidades, como os podcasts, non? Pois parte de Print Magazine é Debbie Millman, que é moi coñecida, non sei se coñece aquí, pero ten un podcast moi coñecido, Design Matters, as transcripcións e
contido engadido solo se sirve en Print Magazine, non? Entón, convírtese temos que adaptar a esas novas realidades tamén. Eu penso que o bo deseño digital, a pesar de, bueno, hai certas circunstancias contextuales como en deseño de produto que realmente a veces tes que manipular coas mans obxectos, como decían antes, eu penso que se pode facer en remoto, non? Penso que para empezar é un deseño moito máis inspirador e persoal porque ti creas o teu propio estudio, ti creas o teu propio entorno, non estás pendente da música da compañeira, da vela do outro, o sea, creas o teu entorno moito máis inspirador para ti, non para o conxunto, en ese sentido é un poquinho máis inclusivo. Eu penso tamén que engade un elemento fundamental de diversidade, porque en lugares centralizados e físicos nos que tes que concentrar o talento en Barcelona, Madrid, Londres, Nova York, non vas ter esa diversidade de xente que poida pensar diferente e, sin embargo, que teña talento como na Coruña, en Santiago, en Vigo, en Lugo, en Zas. O sea, entón, me parece que o remoto engade ese elemento de diversidade. Estamos desenvolvendo en Automatic un produto que chamamos P2, precisamente para facilitar ese traballo en remoto, esa colaboración en remoto. Digamos que é como un blog interno, que pode ser privado ou público, que che permite colaborar co teu equipo, non? Tens que documentar e compartir cousas nesa plataforma para que se xenere esa colaboración. Gracias a Gutenberg, volvo ao novo editor de WordPress, permite usar diferentes bloques e funcionalidades tamén neste produto que se chama P2, P2. Aquí vemos algúns, este é un vídeo promocional, algúns detalles onde como se pode mencionar a alguén, que podes ter as notificacións, podes customizar esa interfaz. Vale. Este produto podelo usar, é gratis, hai unha versión de pago, pero se queredes darlle unha proba, tamén podes. Despois, tamén como en calquera, digamos, versión do deseño, tamén o deseño digital debería ser funcional e formal, é dicir, debería ter un valor estético ademais de funcional, que a veces olvídase, non? Que damos moita importancia a que sí, ten que funcionar, pero ten que ter un valor tamén estético e de relación sensorial co usuario. Agora estamos desenvolvendo en Automatic moitos temas, non? Themes, que son, digamos, estilos de páxinas web que todos podemos usar e modificar, non? Este é un exemplo, outro exemplo. Non sei se se ve moito, pola luz. Cada ano en WordPress sácase un tema por defecto para a plataforma, non? Cada ano hai un. E este vai a ser o do ano 2022, o ano que ven. Este vai ser o tema oficial e os estilos oficiales. Pero queríamos facer un tema que se convirta nunha caixa de Pandora e que se poida adaptar a diferentes estilos e que poidas cambiálos dunha maneira moi intuitiva. Espero que se programe, entón, que haxa unha interfaz coa que ti, sencillamente, poidas cambiar os estilos e, de repente, estás usando o mesmo código, os mesmos estilos, pero o teu sitio vese bastante diferente. Eu penso, como é obvio, que tamén o deseño digital é colectivo por naturaleza, non? Agora estamos desenvolvendo outra parte da interfaz de Gutenberg que chamamos Global Styles, que nos permite facer o anterior, é dicir, cambiar de maneira moi intuitiva os estilos globais dun sitio
como se fose outra ferramenta de deseño. Vou rápido. Ao que iba é que realmente Global Styles non é máis que unha parte da película, non? Realmente aquí a colaboración ten que suceder con unha nova maneira de entender os temas desde a parte tecnolóxica, e hai unha colaboración e un feedback loop constante, non? É dicir, Global Styles, o que o usuario vai a ver é simplemente unha representación dunha nova maneira de organizar, manipular os temas. Este é un prototipo que estamos... Vale? Impreciso, o deseño digital é impreciso, non podes determinar todo o que vai pasar, entón esas cousas pasan no desenvolvemento e moitos detalles suceden sen prevelos, non? Unha tontería, hai un slider, pero o slider ten moitas cousas, tens que indicar cando se interactúa con el, ou mellor podes indicar unha preferencia ou unha posición ideal, pero nunca se deseñan as posicións 100, de 0 a 100 cada, non? Marcas todas as posicións, senón que faz unha referencia e na medida en que se desenvolve fanse estes detalles, non? Ou se, por exemplo, hai un erro, etc. Incluso tiven que cambiar onte a morfoloxía deste componente porque Chrome non renderizaba as curvas, non? Entón, hai certas cousas que van aparecendo e non é un deseño determinista. E claro, diredes, esta é unha tontería, pero cando se convirte nunha interfaz máis complexa e fundamental para o usuario, ten implicacións maiores. Despois aberto, veño dicindo isto durante toda a charla, WordPress incluso as plataformas abertas de código aberto teñen a fama de non ter ese mimo de deseño, esa calidade de deseño, non? Pensas en código aberto e que aburrido. Bueno, estamos intentando cambiar iso, WordPress está moi conectado coa cultura jazz, entón estamos a rediseñar toda esa percepción de WordPress. É responsable, que é a última, responsable no sentido do que comentaba ao principio, facelo ben, non? É dicir, se podes usar a tecnoloxía para estar no lado bo da historia, é loable, non? Acabamos de relanzar VideoPress, que é unha plataforma de vídeo para WordPress, que pretende devolver a autoría do contido aos creadores, non ás plataformas. Vale? É crear un reproductor que respete o contido, é dicir, o contido é o principal, non o logo, o anuncio, non, antes Loren tiña problemas cos vídeos e salíalle outro vídeo, entón intentamos diseñar tamén desde a parte digital un produto que sea responsable nese sentido. E moitas gracias.